O Diario Oficial de Galicia publicaba esta semana a convocatoria deste ano do programa Retorna Cualifica Emprego, coa que se procurará que 200 persoas galegas residentes no estranxeiro poidan regresar a Galicia e desenvolver a súa vida e trayectoria profesional. A ela, o Goberno galego destina 2,3 millóns de euros a distribuir entre 2026 e 2027 e deste xeito avala a andaina desta iniciativa que nas súas dúas edicións anteriores permitiu o retorno de preto de 400 galegos e galegas procedentes de 21 países, acompañados moitos deles pola súa familia. En total, retornaron con máis de 160 persoas acompañantes e en 60 concellos hai empresas con traballadores retornados a través deste programa, o que evidencia a súa dimensión social e de integración. En concreto, este programa, enmarcado na estrategia Galicia Retorna e no modelo propio da comunidade para atraer talento dun xeito ordenado e planificado, está destinado ás persoas galegas que emigraron ou aos seus descendentes e que sexan menores de 55 anos, favorecéndolle a volta á comunidade galega con traballos ofertades en orixen da man das empresas que poderán aportar as súas vacantes no portal do programa. Para iso, inclúe a oferta de formación necesaria ás persoas seleccionadas para a cualificación profesional precisa no posto de traballo que van ocupar, así como apoios para facilitar a súa instalación en Galicia. Entre eles, os destinados ao alugueiro de vivenda, que se incorporaron na convocatoria do ano pasado. Como novidade, destaca o aumento dos 11 aos 16 meses do período de prospección e selección, o que vai permitir aos beneficiarios contar con máis tempo de acompañamento polas entidades que xestionen o programa e para recadar a documentación que precisen. Con esta convocatoria regúlase a xestión do programa mediante a selección de entidades que reúnan os requisitos exixidos para desenvolvelo. Búscanse resultados vinculados a cada territorio, detectando as empresas que demanden man de obra e seleccionando persoas candidatas que respondan aos perfís que solicita o tecido empresarial. Isto acompáñase dunha atención integral que facilita a toma de decisións tanto o tecido productivo interesado en poder cubrir vacantes como as persoas con vontade de aceptar esas ofertas. O prazo de presentación de solicitudes abrirá o 12 de maio e prolongarase ata o 30 de xuño.